Os logopedistas dan visibilidade á súa profesión no Día Europeo da Logopedia, unha especialidade sanitaria descoñecida e que aporta gran calidade de vida ás persoas con trastornos da linguaxe e da comunicación. Hoxe, 6 de marzo, é o Día Europeo da Logopedia. O Comité Permanente de Logopedas da Unión Europea impulsou esta efeméride para dar visibilidade a esta especialidade sanitaria aos seus profesionais e para concienciar a sociedade sobre os trastornos da linguaxe e a comunicación, unha profesión e especialidade menos recoñecida pola sociedade. A nivel logopedistas estamos moi especializados en moi diversas áreas, é dicir, moita xente non coñece que podemos ser especialistas pois non só en tratar erres ou trastornos da articulación, sino tamén pois, nos trastornos da voz, de cáncer de cuello e cabeza, de enfermedades sobrevidas ou degenerativas, e todas as consecuencias que poden derivar de aí, incluso en outros trastornos máis desconocidos, como a nivel miofuncional, a nivel motricidade orofacial, a nivel respiración oral, que debe abordarse, incluso outros como a tartamudez, que debería ser ou é un campo pois moi de logopedas por ser un trastorno derivado un pouco das estruturas premotoras a nivel cerebral. Abarca moitos campos e queren dar a coñecer máis en profundidade a súa profesión. Como outro profesional sanitario que ten a súa especialidade en otorrinolaringoloxía ou ten a súa especialidade en digestivo, os logopedistas tamén estamos moi especializados en unha ou en varias áreas. Logopedistas forman parte do Sistema Galego de Saúde, pero contan cun número moi limitado de prazas, polo que as listas de espera para acudir a eles adoitan a ser moi longas, reivindicación que manteñen neste 6 de marzo. Un tratamento de primeira necesidade por ser sanitario polas patoloxías e a calidade de vida do paciente. No sistema sanitario, verdad, que o Colexio de Logopedas pelea moito, os números están publicados, eu non se pode dicir con certeza, pero sí que é verdad que a presencia dos logopedas, o obxectivo é que haya moitos máis logopedas, é dicir, as porcentaxes están publicadas, e a ratio de logopedista que hai por paciente ou por habitante é moi pobre. Entonces, é unha necesidade básica, é verdad que no sistema sanitario público estamos moi infravalorados e con moi poucas plazas para que tamén nos teñamos ese acceso e dar aos pacientes tamén un servicio de calidade público, non só nos gabinetes privados. No seu caso, o día a día está marcado por diferentes tratamentos e traballos que fai con persoas de todas as idades. Aquí, sobre todo, desde atención temperá, que sí que teño nenos moi pequechos, pola miña formación, trastornos do desenvolvemento e autismo, pero tamén me encontro con moitas patoloxías derivadas do sistema orofacial e da parte miofuncional. Trato moitos casos pois, de respiradores orales, de masticación e de deglutición alterada, ten moita repercusión que a veces non se lle dá tamén desde os propios profesionais, é dicir, eu tamén tendo unha man aos compañeiros otorrinos, dentistas, podólogos e fisios que debemos traballar xuntos porque un exemplo como respirar pola boca que é moi habitual, non quere dicir que sea o ideal, entonces isto sí é unha necesidade de tratar e de que os profesionales tamén traballemos un pouco da man. Outras patoloxías tamén en adultos, de dano sobrevido, de ictus, Parkinson, demencia. E tamén hai moitos casos de tartamudez. Un tema que me apasiona e moi tamén descoñecido entre a población de que as persoas que tartamudean non deben calarse nunca e teñen toda unha parte detrás que hai que abordar a nivel non só de logopedistas, sino a nivel social e tamén un pouco do resto das persoas de terapia de aceptación. Nos últimos anos a logopedia comeza a ter algo máis de recoñecemento entre a sociedade, pero Álvarez sostén que queda aínda moito que andar. Moitos dos profesionais que somos logopedistas, dos nosos achegados, dos nosos pacientes e de outros profesionales, pois o dentista que está man a man traballando contigo xa sabe detectar tamén cando unha deglución alterada, atípica ou adaptada está movendo uns dentes de ortodoncia, un otorrino que traballa e que é moi consciente das dificultades respiratorias e de toda a patoloxía que acarrea a nivel oral, a nivel incluso conductual, a nivel atencional, tamén ten esa mira de vai un logopeda que che vai entrenar a túa respiración, se todo está ben, e tamén a población en sí pois xa vai coñecendo que somos algo máis que as do R, e que todos podemos ser pois pacientes de logopedia ou persoas coas que mellorar a calidade de vida. A función da logopedista é dar calidade de vida aos pacientes e ás súas familias, a vez que traballa man a man con outros profesionais sanitarios para solucionar as doenzas das persoas que o precisen.